recordar a toda la ciudadanía quais son as razóns polas que Reganosa ten que sair da nosa ría e das nosas vidas. A primeira desas razóns polas que Reganosa, esa industria ilegal e perigosa que ameaza a máis de 100.000 personas que vivimos nesta comarca, ten que salir da nosa ría e das nosas vidas, é que almacena o equivalente a máis de 12 millóns de bombonas de gas caseiras, o que no caso dun accidente provocaría unha devastación de difícil cuantificación. No accidente de Les Alpacs, que matou a 250 persoas, a cantidade de gas equivalía tan só a 2.000 bombonas. O caso de Reganosa equivale a 12 millóns de bombonas. A segunda razón pola que Reganosa ten que sair da nosa ría e das nosas vidas é porque os gaseiros só poden entrar e sair da ría cando se dan as axeitadas condicións meteorolóxicas de vento e visibilidade, e ademais ten que facelo en marea diurna. No caso de accidente nun buque, durante a manobra de entrada, atraque ou descarga, sería imposible apartarlo da planta e das zonas poboadas. Outra razón pola que Reganosa ten que sair das nosas vidas e da nosa ría é porque Reganosa colle da ría, esteriliza e verte clorada e a baixa temperatura perto de 300.000 toneladas de auga ao día. Ademais, esta empresa promove xunto á autoridade portuaria un proxecto para dragar os fondos da ría, un fondo que pertence á Rede Natura pola súa riqueza en vida mariña. E aínda, dragando a ría, os gaseiros cargados con gas natural licuado seguirían a ter dificultades para entrar e sair. Outra das razóns polas que Reganosa ten que sair da nosa vida e da nosa ría é que os 40 postos de traballo que crea non son comparáveis cos 400 de actividade marisqueira e pesqueira que está poñendo en perigo esta instalación, tanto por o tratamento da auga como por a súa intención de dragar os fondos da ría. Outra das razóns polas que Reganosa ten que sair da nosa ría e das nosas vidas é porque ten pegado un complexo petroquímico forestal do Atlántico. É unha planta de fabricación de colas e megasas. No caso dun accidente, isto pode provocar un efecto dominó de consecuencias devastadoras. Outra das razóns polas que Reganosa ten que sair das nosas vidas e da nosa ría é porque, como vimos denunciando desde o Comité Cidadá de Emergencia, desde o inicio do proxecto no ano 2000, Reganosa supón o caso de maior corrupción político-empresarial da nosa comunidade, porque só responde a cobiza dos seus promotores, o Grupo Tojeiro, que obtiveron pola venda dos terreos e a concesión portuaria perto de 30 millóns de euros de beneficio. Outra das razóns polas que Reganosa ten que sair das nosas vidas e da nosa ría é porque incumple todas as normativas que se necesiten a unha instalación de estas características, tanto europeas como as que prevalecen no Estado español. Outra das razóns polas que Reganosa ten que sair das nosas vidas e da nosa ría é porque existen 3 sentencias condenatorias contra esta instalación e ten moitas causas abertas por denuncias en distintas institucións judiciais e mesmo no Parlamento Europeo. Outra das razóns polas que Reganosa ten que sair das nosas vidas e da nosa ría é porque é unha instalación innecesaria e deficitaria,
funciona só un 40% da súa capacidade e encarece o noso recibo de gas. Reganosa presionou para fechar o gasoduto de Tui que viña suministrando gas, que era suficiente para cubrir a demanda. Outra das razóns polas que Reganosa ten que sair da nosa ría e das nosas vidas é porque, como se demostrou en Xapón, os accidentes existen e as condicións improbables acaban dándose. Polo tanto, a única medida efectiva é apartar as instalacións perigosas dos núcleos de poboación. Exemplos destes accidentes existen: Cleveland, Les Alphax, Osaka, Shanghai, Skida, Houston, Gaoqiao en China. Non permitamos que a nosa comarca aumente esta trágica lista. Planta de gas, fora de arriba! ¡Planta de gas, fora de arriba!